Dende hai un mes, logo do paso do temporal Herminia, este poste ameaza con virse abaixo. Está situado dentro da propiedade dunha familia da Portela, en Barro. Daquela, os cables xa lle danaron parte do tellado da casa, pero a cousa podería acabar en desgraza se finalmente acaba caendo sobre a estrada. Levan un mes intentando que alguén lles faga caso sen éxito. Chamouse ao 112, no 112 dixeron que como estaba o poste dentro dunha propiedade que non podían facer nada. No Ayuntamiento dixeron que non era cousa deles. Foise a Guardia Civil, na primeira instancia a Guardia Civil dixo que tampouco era cousa deles, pero bueno, despois fomos aos 3 ou 4 días, leváronse fotos do peligro que podía acontecer de que caiga na carretera e tal e cual, e presentaron a denuncia. Coa denuncia xa presentada, José Manuel leva un mes intentando que Telefónica, a quen pertence o poste, atenda a incidencia. Unha misión que está sendo toda unha odisea, con grabacións, mensaxes ao móvil e operadores virtuais que non resolven nada. Chamei por teléfono a Movistar, o primeiro que me preguntou unha operadora era si era cliente. Dixen, non son cliente de Movistar. Entonces, lle vamos a mandar un enlace. Mandaron un enlace ese que che enseñei, por WhatsApp, nada. Aurea, creo que é, ou todos virtuales. Nada, Peter, que despois tiñas que entrar nese enlace de Peter, non sei que a Guardia Civil aconsellou non entrar porque tens que dar os datos personales. Por aquí só pasou un técnico dunha subcontrata que, denuncia José Manuel, veu facer un paripé. Pidiu, por favor, poder entrar, puxolle o paripé, puxolle unha cinta destas de peligro, sacoulle unhas fotos, retirou a cinta e se foi. E desde aquela así estamos. A modo de protesta pola pésima atención que está a recibir, José Manuel creou esta particular oficina de Movistar con Peter, que é o nome dun dos operadores virtuais cos que ten que lidiar por mensaxe. Fálate con ele a ver se fai caso. Non fai caso ningún. Nada. Pero o Telefónica fache igual que este, nada. Nada, contestanche. Contestaron ao WhatsApp. Ti fíjate o WhatsApp que che contesta, mira. Ao final da bromita, mira. Ponxe, non sei se continúes aí, se vuelves a necesitar ayuda, te esperamos en WhatsApp. Si tu incidencia está resuelta, recuerda que en 24 horas recibirás un email para valorar mi atención. Nada máis. A maquinita. Ala. A familia advirte que isto pode acabar de forma tráxica. Como caia, vai cair na carretera. Problema, que ao mellor cae de día, se estás por aquí, pois paras o tráfico e non pasa. Pero imagínate que normalmente os temporales son de noite. Caiche de noite, pasa calquera por aí, estoupase contra o pau. E despois é unha broma das narices. Despois que pasa? Despois seguramente veñan e metan o cable hasta por dentro dun tubo de aceiro inoxidable para que non se lle estropee o cable. Confían en que o feito de sair nos medios sirva para que Telefónica tome medidas, pero non descartan outras formas de presión. Mesmo valoran facer unha protesta na estrada cortando o tráfico para que alguén lles faga caso.